a Francisco ao outro lado do fío telefónico. Fran, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal, Óscar? Bueno, estaba explicando aí como se presenta esta derradeira xornada con posibilidades de que o Olímpico de Rutis, si o Racing Club de Ferrol falla no seu enfrontamento contra o Cedeira, poda proclamarse campeón de Liga. Bueno, a verdade é que pase o que pase en esa seguinte xornada, o balance desta tempada ten que ser moi positivo para vos. Sí, sí, efectivamente, ainda queda unha jornada, non? Pero, bueno, se prevé complicado que o Racing ceda algún punto. Pero, bueno, aí seguimos dando callo, boa temporada, porque lles puxemos as costas apretadas hasta o final, non? Aí empatados a puntos con eles. Entonces, estuvo ben, boa temporada. Eso é importante, non? É chegar con opcións a esta derradeira xornada, nunca se sabe o que pode pasar. É complicado, pero non imposible. No, imposible non, son 3 puntos, podría haber un desliz, pero, bueno, por lo que se prevé, non é fácil que te dan eses puntos, pero bueno, efectivamente nós temos que cumplir o noso partido, ganar o noso e esperar que eles poidan pinchar. Efectivamente, aí estamos, e a posibilidade témola, claro que sí. Bueno, está claro que esta tempada foi, podemos decir, casi impecable para un olímpico de Rutis que únicamente sufría 3 derrotas. Sé que estaba aquí botando contas, leva 9 victorias consecutivas. Sí, sí, si ganamos esta semana sería igual, nos pasa un pouco similar que a primeira volta, non? Despois de que tuvemos unhas pérdidas de puntos aí nas jornadas iniciais, despois, a partir do partido co Racing, ganamos todo, hasta ahora a segunda volta que volvimos a pinchar un empate e unha derrota, e ahora pasa o mismo, non? Desde esta derrota que tuvemos, pois volvemos a enganxar outras 9 jornadas seguidas e ganamos esta semana serían 10, non? Isto nos levou a estar onde estamos, empatados con eles a puntos, esperando que tuveran un resbalón, pero, bueno, parece que non ceden. Bueno, bonita temporada de todas maneiras. Sí, a verdade é que únicamente foi aí en un pequeno treito, en concreto nas xornadas 6 e 8, na que o conxunto cullerdense pues, prácticamente seguida sufría esas dúas derrotas. Aparte de iso, pois o resto prácticamente podemos decir impecable. Sí, moi boa temporada neste aspecto, este te digo, hai xente motivada, unha vez que se chegou a perder esta ventaxa con eles, xa parecía que tal, e dixemos, bueno, hai que estar hasta o final, efectivamente, o equipo quisco seguir apretando, nos levou a chegar á última jornada con opción. Sí, porque de feito falábamos esta mañá, micrófono pechado, que hubo algún instante da competición en a que o Olímpico chegou a estar terceiro, bastante lonxe do líder, pero en ningún momento perdeu a ilusión e a esperanza. É o que decimos, non faltaba, sabendo que na segunda volta iba a ser igual de longa que a primeira, parte do enfrentamento entre os dous, que xa son 3 puntos que se ganabas se recortabas, pois estuvemos que vamos para 7, efectivamente, e, bueno, apretando e aí mantuvemos o pulso hasta o final. Bueno, como todo apunta a que a Liga rematará con ese empate a puntos entre o Racing Club de Ferrol e Olímpico de Rutis, haberá que botar man a ese golaverase particular. Cada un equipo, cada un deles se gañou un partido, na ida lembramos un 5, victoria deles, aínda que na volta gañaba o Olímpico 5-7, o golaverase particular no global favorece ao Ferrol, non? Efectivamente, por isto, bueno, temporada bonita, temporada axustada, pero por o labras individual entre nós, entre os dous equipos, polos dous resultados, pois témolo perdido, non? Témolo perdido, entonces, pois nada, aplaudir a que eles estuveron aí todo o ano e, bueno, e xa pensar no que nos ven, no que queda de temporada, que é o ir ao Campeonato Gallego, non? Entonces, pois xa non pensar en máis, simplemente que se fixo boa temporada e outro ano será. Gañar ese partido, que por certo xa podemos confirmar, será o sábado, o Racing Club de Ferrol aínda xogará o domingo pola mañá, e despois pensar en ese campeonato galego, haberá entre medias, non? Unha semana de descanso. Sí, efectivamente, o campeonato galego estes últimos anos, bueno, titulou o número de participantes que van, e os terceiros clasificados de cada demarcación se xogan as últimas plazas para este campeonato galego, para empezar nos octavos. Entonces nos ao entrar de subcampeóns ou campeóns, non? Efectivamente, ainda nos queda a última jornada, pero, bueno, entrando na plaza que xa temos asegurada,
descansamos a seguinte jornada, que é na que estes terceiros clasificados de cada demarcación se xogan o pase, non? A fase final do gallego. Entón descansamos efectivamente unha jornada e despois veremos quen nos depara o sorteo, non? Que é o próximo lunes. Pues estaremos pendentes, como digo, para ver cal será o primeiro rival aquí en este campeonato galego do Olímpico de Rutis. A final de mes comenzará esa competición e tamén a partido único, non? A vida ou morte, cara a cruz. Sí, partido único, e por isto, bueno, é importante a ver que nos depare ben suerte no sorteo, porque non é o mismo viaxar que xogar na túa casa, entonces todo depende do sorteo, non? Efectivamente, o irmos a campeóns, creo que vamos como cabeza de serie, non? Porque o Racing é o actual campeón do ano pasado, por tanto xa vai como campeón, e nós entón iríamos como, digamos, como primeiros da demarcación Coruña-Ferrol, non? Entonces entramos como de cabeza de serie, e esperemos que o sorteo nos depare xogar al menos o primeiro partido na casa, non? Que é importante, non? Xa temos experiencia con outros anos, o ano pasado nos tocou todo fora, tuvemos que ir a Lugo, logo cedimos a derrota en Pontevedra en cuartos de final, entonces os viaxes, con este tipo de torneos desta categoría, fútbol veterano, pois ter que viaxar unha hora e media a Pontevedra ou Vigo, pois non é o mesmo que xogar na casa, non? Entonces, pois, dependerá un pouco do sorteo e despois que a participación da xente pode ser boa neste aspecto. Pues quedamos entón pendentes dese partido deste sábado en Vilaboa, nas 8, no Olímpico de Rutis Penuqueira, e despois xa na semana que ven a ver que nos depara no sorteo. Francisco Iglesias, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Nada, gracias a vos. Un saúdo, mata logo.